Algunha vez vos preguntastes por que as pescadas de Blas Paradela pintamos así de ben? Todo comeza aquí, en Burela, lugar de mariñeiros. O noso porto é coñecido en todo o mundo. E a nosa lonxa tamén. Aquí ven Blas. Desde hai máis de 40 anos. Cada día ven cero. Coñece a lonxa como a palma da súa man. Por iso, sempre leva o máis fresco. Logo, prepara todo ben. E aínda correcendo a mar no ambiente, vai cara a Gadis. Un camiño que leva facendo máis de 10 anos. Porque Gadis sempre che dá o mellor. E o mellor sempre ten unha historia que contar.